Porque penso que os veciños e veciñas de Barro se merecen disfrutar dos mesmos servicios que teñen outros veciños da comarca. Porque me parece que os cartos públicos que son da súa propiedade non se poden despilfarrar. E, ademais, paréceme que os veciños teñen que ser os protagonistas das decisións que se toman no Concello. E como penso que podo axudar a conquerir esos obxectivos, por iso teño ganas de ser o alcalde deste Concello. Seguimos anclados no pasado, estamos gobernados como fai máis de 30 anos. Non hai planificación, as decisións tomas ao tran-tran, a chapuza é permanente, o despilfarro é absoluto. Hai un desleixo total por o que pensan os veciños e o que precisan. Iso hai que rachalo dunha vez por todas. Eu agardo que con outra perspectiva de futuro. Imos poñer as bases para que Barro sexa un concello onde se poida traballar e dé gusto vivir. Coa situación xeográfica que temos, Barro non ten sentido que ainda non medrar en poboación. Temos os mesmos veciños e veciñas que fai 30 anos. Eso non se pode consentir. Facendo as cousas ben podemos conquerilo. Barro será un concello onde dé gusto vivir e onde a xente que viva nel estará orgullosa de vivir neste concello. Darlle voz aos veciños. Imos darlle participación e facer que sexan protagonistas das decisións que se tomen. Imos rachar coa maneira antiga de gobernar e imos facer que a xente sexa protagonista. Estamos nun tempo novo e a xente precisa de que se lle atenda de outra maneira, de que se resolvan os problemas de outra maneira e de que se teña en conta realmente a hora de tomar decisións. Non podemos seguir gobernando como no pasado. Barro precisa un cambio total. Precisa que estemos moi orgullosos de ser deste concello. E precisa que todos aqueles veciños que viñeron a vivir, tanto o núcleo San Antoniño como unha casa por aí nas parroquias, estén moi satisfeitos da decisión que tomaron. A peor propaganda que pode ter o noso concello é que aquelas persoas que viñeron a vivir a Barro buscando un concello agradable para vivir, logo, cos seus veciños, cos seus amigos, cos seus coñecidos, falen mal dos nosos servizos. Barro precisa uns servizos de calidade. Precisamos un centro de ensino e un centro médico que estén á altura das necesidades de hoxe en día. Precisamos equipamentos culturais e deportivos que cumplan coas expectativas que a xente que vive en Barro ten. E precisamos ter servicios básicos, alcantarillado, precisamos un servicio de agua potable, para que non teñamos que seguir buscando a nosa vida como fai 30 ou 40 anos, como se as institucións non deran conta das necesidades que temos. Iso é o que precisamos. Precisamos que Barro teña moita transparencia, que teña moita eficacia e que teña moita democracia. Iso é o que nos podemos garantizar. É posible porque contamos cun equipo de xente impresionante. Un grupo de homes e mulleres que se sumaron ao BNG con moito compromiso con este concello, con moita ilusión e moitas ganas de traballar. Capacidade de traballo sobra por todos lados. E, ademais, contamos co apoio de moitísimos veciños e veciñas deste concello que queren que ese cambio se produza xa. Xente cansada do que levamos aguantando durante 32 anos. Con ese traballo, con esa dedicación e coa colaboración de moitas persoas do concello que están desexando que isto chegue por fin, estamos convencidos de que ese cambio pode ser posible xa. Nestes últimos 4 anos, ao igual que dentro do ano 91 que temos representación na corporación deste concello, o BNG adicouse a facer propostas, a presentar iniciativas para que as condicións de vida da xente foran mellores. Pero ao mesmo tempo puxémonos a esas medidas agresivas que o único que fixeron foi causar máis sofrimento e crearlle problemas económicos aos veciños. Ou puxémonos a unha subida brutal de impostos, sobre todo o catastrazo. Ese catastrazo que levou a que as veciñas e os veciños de Barro teñan que pagar polas súas vivendas como se viviran en Sanxenxo, pero moitísimo máis que os que viven en Pontevedra. Non ten sentido. As medidas que tomou o goberno municipal foron moi duras cos veciños nestes 4 anos. Nós intentamos palialas todo o posible. Se non o conquerimos foi por a cerrazón de un goberno municipal empeñado en paliar as súas eivas a conta dos bolsillos da xente do concello. A iso precisamente me refiro, non? Temos un alcalde que o gran logro que sempre vendeu diante dos veciños e veciños era que en Barro non se pagaban impostos.
unha gran mentira. E esa gran mentira sufrímola con moita máis intensidade ao longo destes 4 anos. Sangrou aos veciños facendo que parte dos seus recursos tuveran que dedicalos a pagar a súa ineficacia e a súa mala xestión económica de todos estes anos que leva gobernando. Cando se presentou ás eleccións, prometeu que non nos iba a fretir a impostos, cando xa sabía perfectamente a subida que tiña planificada. Esa suba de impostos brutal que fixo que moita xente o pasara mal por culpa desas decisións políticas non serviu ao mesmo tempo para que se poideran disfrutar de bons servicios no noso concello. Esa suba brutal de impostos, o único que serviu foi para tapar os buratos económicos que deixara a xestión do Partido Popular. Esa suba brutal de impostos só serviu para pagar as facturas que estaban metidas nos caixóns. Por eso, incidimos dende o BNG en que agora Barro é un concello de primeira en impostos, pero seguimos sendo de terceira en canto a servizos, porque seguimos sin disfrutar duns servizos públicos de calidade que serían o que teríamos que disfrutar con este nivel de impostos que pagamos hoxe en día. As sensacións son moi positivas. Levamos meses facendo un proceso de asambleas abertas en que participaron moitos veciños e veciñas de Barro. Nesas asambleas debatiuse, analizouse e fixéronse propostas. E todos chegamos a unha conclusión, que chegou o momento, que o cambio en Barro é imprescindible, que non pode pasar máis tempo. E son moitos tamén os veciños e veciñas que, sin participar dese proceso, cando nos atopamos, falamos desta situación que estamos a vivir e todo o mundo coincide no mesmo, que non podemos aturar máis con este goberno municipal. Chegou o momento de que o cambio se produza e nós estamos convencidos de que este mes de maio se vai a producir. Traballo, transparencia e equipo.